Ben, bo día a todos. Comezamos, polo tanto, a sesión extraordinaria do Pleno do 12 de setembro de 2025. Tiñamos como primeiro e único punto do día a solicitude do POS adicional 2/2025 da segunda fase da Deputación Provincial da Coruña e previamente ao seu debate pois temos que votar a súa inclusión na orde do día ao estar sen ditaminar. Non sei se alguén quere pois, manifestar algo neste punto e senón pois procedemos á votación do ditame e posteriormente da inclusión da orde do día. Do 3 de decembro de 2020, que, segundo previsto nas ditas bases, a solicitude do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servizos de competencia municipal estará integrado necesariamente por un acordo plenario, segundo o anexo 1 recollido nas bases, e polo que esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus adicional 2/2025 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Conexión da rede de alcantarillado desde a área recreativa de Aveiga a Batán, terceira fase, conexión de alcantarillado en Camiño de Río e mellora de pavimentos en Batán de Arriba. Achega de Deputación 48.464,16 e achega municipal 1.478,67. Orzamento total 49.942,83 euros. Aprobar os proxectos das obras ou os pregos de suministracións que non estaban incluídos no plan complementario POS 2025 que se relacionan na táboa de arriba, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade do 2025 se a houbera, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan, declarar que o Concello non solicitou ni percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achegas o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorizas a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social, na que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Moitas grazas. Ben, esta é unha obra xa coñecida por todos aquí, eu penso, non? Xa tratada incluso ou iniciada fai máis de unha e de dúas legislaturas. No ano 2023, se non lembro mal, pois a Deputación estreou aquel modelo de poder renunciar pola demora no tempo de execución dunha obra, renunciar a esta obra e o importe da obra non lo daban a continuación. Isto ocorreu agora, de feito na circular da Deputación xa ven hai un apartado que pon reinvestimento coa cantidade e, polo tanto, aquí esta cantidade de novo, polo tanto, a proposta pois a de executar novamente este proxecto xa coas mellores coa actualización xa feita e, polo tanto, utilizar o diñeiro que era para isto originariamente. Non sei se alguén ten algunha quenda de intervención. Señora Rodríguez. Bo día de novo a todas e a todos. Bueno, dende o Partido Socialista vamos a estar de acordo e celebramos non vai celebramos que, bueno, que por fin pois se vaya a realizar esta obra que é moi necesaria. Xa no noso goberno pois houbera que modificar o proxecto e, bueno, despois de 2 anos que se leve a cabo, pois o celebramos, vamos a estar de acordo. Moitas grazas. Señora González. Sí, bo día a todas e a todas. Bueno, desde o BNG imos a votar a favor desta proposta porque entendemos que esas obras xa estaban previstas
que son necesarias para a mellora dos servizos do Concello. Sin embargo, non queremos deixar de sinalar que, unha vez máis, non se convocou ningunha comisión para estudar outras posibilidades ou opcións, nin se conta coa oposición para este tipo de decisións. Este xeito de traballar consideramos que resta transparencia e empobrece o debate. Ademais, bueno, vamos ao límite de plazos, traen este asunto ao pleno pois prácticamente nos últimos días de prazos, algo que xa se ven repetindo de outras ocasións e que non deixa marxe para un traballo máis serio nin participativo de todas as forzas. Ben, o noso voto, como dixen, vai a ser favorable polas obras en sí, pero insistimos na necesidade de cambiar as formas e abrir os procesos ás decisións e á participación de toda a corporación. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Pérez Sardiña. Ben, bo día a todos e a todas. Nesta caso, pois, estamos tratando o Plan de Obras e Servicios para o ano 2026. Coincidimos en que a participación da oposición pois, aquí foi testemunhal. Efectivamente, hai obras que veñen xa non de anterior legislatura, senón da outra máis, como é o caso desta reasignación que nos están expoñendo aquí, dun bombeo que teñen que facer aí na Veiga, que nunca máis acaban. En principio, pois, as demais obras que estamos vendo aí pois, son camiños que están en malas condicións que requiren reparación. En algún caso, pois, xa temos chamado a atención este pleno por eles. Calquera caso, pois, son posibilidades que hai que ir facendo. Demandamos no seu momento un documento de prioridades. Este pleno aprobou antes de chegar ao plan de obras e servizos, pois un acordo no que se instaba a facer un plan de camiños. Este non é o plan de camiños que lle pedimos, porque o plan de camiños teria que ter os camiños que están con máis necesidades, con informes técnicos que así o acrediten e por prioridades e non simplemente pola decisión que poida ter o alcalde nun momento dado, non? Tamén hai a reparación da zona do Parque do Areal. Tamén quería chamar a atención polo respecto á toponimia, porque polo que vou vendo ponen no propio proxecto, sí, moito concello, moito tal, pero despois Parque del Arenal. Eu que me desculpen, pero oficialmente esta corporación está obrigada a usar o idioma galego nos topónimos, neste caso o areal é o areal, non ten outra forma posible. Como tampouco pois, el río de la Iglesia, que está, non sei se debe estar alá por Castilla ou non sei por onde, ese río de la Iglesia, pero tamén se lle escapou hasta Augas de Galicia e iso ven das solicitudes previas ou da información que se está dando aquí. Hai, a ver, ata na cartografía do Instituto Xeográfico Nacional aparece regato da Igrexa, ata aí, é dicir, estamos falando de cartografía oficial, eu non sei de onde sacan as cousas, nin onde as inventan, pero bueno, pues nada, vostedes. Tamén dá un pouco de detalle do seu rigor, non? Nese sentido, pues, tamén queríamos chamar a atención sobre plan de saneamento, plan de abastecemento, na parte da necesidade de realizar camiños. Tamén quedamos niso neste pleno, tampouco se ve nada aquí concreto porque non se reuniu a corporación. Tamén estamos pendentes do informe sobre inundacións. Vemos anuncios previos e toda a historia, pero en principio non temos clara cal é a finalidade nin que obras están realizando, nin moito menos, porque non se informou en comisión. Aquí saltanse directamente as comisións, vense directamente a pleno, aprobase a urxencia, faise así todo de última hora, non? Que o que estamos vendo unha e outra vez. Necesidades importantes están pendentes de resolver. Nese sentido, pois, entendemos que tampouco se cumpren os acordos plenarios nese aspecto. Non imos opoñernos, evidentemente, a estas obras, pero xa decimos que son insuficientes, podense facer máis, tendo en conta, ademais, que piden 143.000 euros para gasto corrente, que van directamente á recollida de lixo e que van directamente á iluminación pública. Son dous servizos
básicos que son, pois, evidentemente, tamén teñen esa posibilidade, pero tamén nesa mesmos gastos correntes para servizos obrigatorios está o de abastecemento de auga, está o de saneamento, que teñen aí nos epígrafes correspondentes que quedan en branco. E vostedes non dedican ningún céntimo a eses apartados, a pesar de que este pleno da corporación acordou facer un plan de abastecemento e un plan de saneamento. Pero, bueno, é a súa responsabilidade, evidentemente, bueno, e son as súas maneiras de facer as cousas, nada máis. Moitas grazas. Mire, os acordos plenarios de facer ese plan de camiños, a súa proposta sigue vixente a intención, pero o pos normalmente ten lugar en xaneiro e, polo tanto, o momento de debatilo comeza agora para poder ter os proxectos de cara a xaneiro. Neste caso concreto é unha reinversión dunha obra concreta a que renunciou o Concello de Cabanas porque volverían a dar o diñeiro para volver a facela. Polo tanto, eu creo que ten sentido destinar eses cartos á mesma obra e non ten moito máis debate, porque son cartos que nos dan por haber renunciado a esa obra previamente co compromiso de facela máis adiante. Polo tanto, eu creo que aquí había pouca necesidade de debate en destinar estes cartos xa a obra que orixina neste momento a xeración deste crédito por parte da Deputación. En todo caso, a Comisión, para facer esas prioridades, para ver cales son as obras do POS do vindeiro xaneiro, que foi a moción que aprobouse con anterioridade neste pleno, está co compromiso e será feita próximamente no vindeiro mes, nas vindeiras semanas, co fin de poder telo en xaneiro. Agora mesmo tamén é certo que como as empresas normalmente redactoras dos proxectos pois están todas pois, con este pos adicional, tampouco tiñan moito efecto porque estaban bastante ata arriba de traballo e tampouco poderían atender pois, as nosas peticións e as nosas dúbidas de datos. En tanto a ausencia de comisión e o límite de prazos, sí, é certo que vamos ao límite de prazos. En parte é originado porque, como vostedes saben, pois aquí houve unha sustitución dun persoal técnico, sen máis, houve que entrar unha persoa nova, coller como estaba todo, ver como, bueno, poñerse ao día, darse de alta nas plataformas, que non é tarefa sinxela, nin moito menos cos certificados e demais comprobacións, e evidentemente, pois iso pode orixinar un certo retraso. Non é tampouco cousa que nos guste, nin moito menos, o importante é que a obra e a solicitude desta subvención se faga en tempo, ata o último minuto é partido, evidentemente, e neste caso pois tivo que ser así por estas circunstancias internas, pero evidentemente, pois agora que temos unha persoa na área, pois contamos con que as cousas pois volvan a poñerse ao día despois destas circunstancias imprevistas que tivemos. Todo isto xa dunha área que afortunadamente encontrase bastante ocupada actualmente coas subvencións dos fondos europeos que están dando pois bastante traballo nas plataformas electrónicas deste sentido do Estado para xustificar pois distinta documentación que fai falta na acta da obra, na licitación, na dirección de obra, etc. Están sendo plataformas pois complexas de xestionar, con firmas de varias persoas, moitas veces non vale o certificado digital, senón que ten que ser o DNI electrónico, en fin. Ten diversas cuestións que tamén están ralentizando ese departamento que agora mesmo ten bastante carga de traballo por estas obras. Foi o motivo polo cal pois houbo que apurar o prazo, sen máis, non é a nosa tampouco intención, e o importante é que ao final saian todas e que se faga en tempo. De acordo. Non sei se alguén ten algo máis que engadir, senón pasamos á votación. Adiante, señor Pesadilla. Home, sí, entendo que teñen que facer un revestimento, que é o tema da veiga, pero precisamente o plan de saneamento que incumpriu o bombeo da veiga non o coñece vostede. Eu entendo que non entenda esas cousas porque son cousas que fixeron os seus antecesores e os seus mentor tamén, ese tipo de modificacións que non estaban nun plan de saneamento que era anterior. Entón, claro, evidentemente vostedes coñecen esa situación, verdade? Lóxico.
que non lle expliquen as cousas todas, pero efectivamente un bombeo que está dando moitísimos problemas, que dou moitísimos problemas para a súa execución, e que despois de 10 anos de procelosos cambios e recambios e voltas e revoltas, está aínda por aprobar ou incluir outra vez, modificar, refacer e mil historias. Aí teñen o resultado dos seus proxectos. Vostedes fagan sacar dos seus proxectos, é o que lle quero dicir. Nós defendemos o que acabamos de defender agora, que presentamos este pleno, e intentamos que este pleno teña algunha vontade ou algo diferente que facer o que fixeron os que se equivocaron con anterioridade con este tipo de obras. Nada máis e moitas grazas. Tomamos nota. En todo caso, ese plan eu creo que non exime da execución desta obra que, como vostede ben di, polo menos orixinariamente a idea ou a partición foi dende fai de 2 legislaturas para atrás. Esta é a terceira fase, co cal evidentemente foi feita por fases, foi feita en distintos gobernos de distinto tipo foron realizando este avance e, polo tanto, eu creo que queda máis que amosado o interese municipal desta obra e o continuar facendo estas fases para acabar ampliando o saneamento por ali. Xa lle digo, hai distintas fases en distintos gobernos e iso amosa o interese desta obra. De acordo? Imos facer a votación. Votos a favor de aprobar o punto do día que era a solicitude do POS adicional 2/2025 da Deputación da Coruña con esta obra da ampliación do saneamento na terceira fase, a Veiga Batán. Votos en branco. Abstencións, perdón. Abstencións. Unha. E en contra, ningunha. Ben, pois queda, polo tanto, aprobado. Sen máis puntos na orde do día, levantamos a sesión. Moitas grazas a todos.